Boa tarde. En primeiro lugar, como coordinadora das xornadas O Mundo do Porvir, bicentenario do nacemento de Concepción Arenal Ponte 1820-2020, gustaríame dar as grazas. Primeiro, ao Consello da Cultura Galega, por tomarse tan en serio a conmemoración desta efeméride, máis alá da data, para difundir o legado de Concepción Arenal e facelo cunha programación moi ampla que excede con moito estas propias xornadas. Por suposto, por atribuirme a responsabilidade de coordinalas e, nomeadamente, a María Xosé Porteiro, directora do Centro de Documentación en Igualdade e Feminismos do Consello, por suposto tamén a súa presidenta, Rosario Álvarez, que inaugurou as xornadas en Ferrol e que as vai clausurar no propio Consello, tamén a Dolores Vilavedra, a secretaria, que nos acompañou a semana pasada na sesión que tivemos en Vigo. En segundo lugar, a todas as persoas e institucións que fixeron posible a realización destas xornadas, a todas as ponentes e persoas que colaboraron nos distintos espazos e lugares onde estivemos e institucións. O Ateneo Ferrolán, o Instituto José Cornide de Estudos Coruñeses, a Fundación Luis Seoane, o Ateneo Atlántico de Vigo e o Museo de Arte Contemporáneo de Vigo. E, finalmente, pero fundamental, ao público, a todas as persoas que nos seguiron, tanto de modo presencial como de forma telemática ou virtual, porque encheron na medida das restriccións, digamos, actuais dos aforos, todos os espazos, con moita atención, con moito interese, con moita participación e para nós, desde o Consello, é, lóxicamente, unha grande satisfacción que estas xornadas foran tan ben recibidas. En canto a esta sesión de clausura que dedicamos á proxección de Concepción Arenal máis alá das nosas fronteiras, a min tócame falar da recepción internacional da súa obra. Hai que ter en conta que resulta, sobre todo a 200 anos vista, eu creo que bastante paradóxico ou peculiar, o feito de que Concepción Arenal fose unha muller que non saiu das nosas fronteiras, non viaxou ao estranxeiro, non está documentado en ningún caso na actualidade e, parece que o máis probable é que vai a seguir sendo así. Porén, o seu nome e a súa obra sí que traspasou con moito eses límites. En especial, a partir xa da súa madurez e de estar consolidada como pensadora e como escritora, a partir máis ou menos dos seus 55 anos, polo tanto, a altura do século XIX, unha idade xa importante, comeza a ter esa acollida no nivel internacional. Podémola estruturar ou abordar en tres cuestións ou tres apartados. En canto ás publicacións que ela realizou no estranxeiro, en canto ás traduccións que tiveron as súas obras e polo que se refire a súa participación en congresos internacionais de diferente tipo. En canto ao primeiro, en canto ás súas publicacións no estranxeiro, son tamén en distintas linguas, en 1884 aparece unha obra recopilatoria de Theodore Stanton que se titula The Woman Question in Europe, en que ela participa cun informe sobre a situación da muller en España. É a ela a quen se lle encarga. A traducción ao castelán dese informe tivo que esperar mesmo foi xa posterior á morte de Concepción Arenal, xa que se produciu en 1895, grazas á vontade e á insistencia das súas amizades da Institución Libre de Enseñanza e da editorial La España Moderna.
En francés publicou varios artigos no Bulletin de la Société Générale des Prisons en 1878 sobre la recidive en España. Todos estes artigos, dado o carácter da publicación, teñen que ver ou están vinculados co ámbito penitenciario. En 1883, Lettre a Monsieur le Directeur Général de l'Administration Pénitentiaire d'Espagne, e en 1886, dous, Clinique criminelle e Psychologie comparée du délinquant. Xa moi ao final da súa vida, nos últimos anos, prodúcese un feito curioso nesta cuestión que estamos abordando, porque en 1891 escribe El visitador del preso e esta obra públicase antes en francés que en castelán. A edición francesa publica L'Offre des Libérés de Saint-Lazare e Concepción Arenal cede os dereitos da autoría desa obra, dedícalla a unha muller, Isabel de Boyelot. E a edición española que se publicou, xa como digo, con posterioridade, dedicoulla ao señor de Boyelot, que fora a persoa que se encargara de realizar a traducción dese texto ao francés. Isto en canto ás súas publicacións no estranxeiro. En canto ás traduccións de que foi obxecto, digamos que hai un auténtico bestseller, se me permite a expresión coloquial, da época, que é o libro El visitador del pobre, que ela escribe en 1860, que dedica ás hijas de San Vicente de Paúl, cede os dereitos de autoría tamén a beneficio desas conferencias de San Vicente de Paúl, e este libro foi traducido a 5 linguas no estranxeiro: o francés, o inglés, o italiano, o alemán e o polaco. Por iso creo que podemos decir que para esa altura de segunda metade do século XIX é sen dúbida un grande éxito literario internacional. E, finalmente, polo que se refire á súa participación en congresos internacionais, pois foi tamén numerosa e variada, e tamén nesa última etapa da súa vida, pois xa de madurez, e especialmente nos últimos anos antes de morrer. En 1878 envía un informe sobre a legislación do criminal ao Congreso Internacional Penitenciario que tivo lugar na cidade de Estocolmo. 7 anos despois, en 1885, ese Congreso Penitenciario Internacional celébrase en Roma e ela envía un novo informe, esta vez abordando a cuestión do emprego do domingo e dos días festivos nos establecementos penitenciarios. En 1890, é dicir, 3 anos antes de morrer, envía 2 informes, tamén a congresos penitenciarios, o de San Petersburgo e o de Amberes. O primeiro, onde aborda a cuestión dos incorrexíveis, e o segundo, onde se dedica ao estudo dos patronatos dos reclusos e a protección dos nenos moralmente abandonados. En 1892, cando se celebra o segundo Congreso Pedagóxico Hispano-Portugués-Americano, por lo tanto vemos que este é de carácter pedagóxico e non penitenciario, porque foi unha cuestión transversal a toda a obra de Concepción Arenal, a importancia da pedagogía. Aquí tamén envía 2 traballos respecto de cuestións que tamén foron sempre moi importantes na súa obra: la instrucción del obrero e la educación de la mujer, porque son colectivos desfavorecidos os que sempre dedicou especial atención. E ainda que é certo que a este congreso tampouco asistiu de forma persoal, tampouco se trasladou el alí, pero neste dase a circunstancia de que, ademais de enviar eses 2 informes, formou parte da mesa de honor e do comité
organizador. E xa no tramo que desembocará na súa morte en 1892 e 93, escribe El delito colectivo, co fin de enviálo a un congreso tamén internacional, neste caso o de Antropoloxía Criminal de Bruselas. O que pasa que acontece que xa está mal de saúde, entón non o puido presentar a tempo por falta de prazo. E finalmente, pois xa o 4 de febreiro de 1893, ten lugar a súa morte en Vigo, está traballando nun texto que quedou inconcluso sobre a educación da muller para enviar ao Congreso Internacional de Chicago. Pero, como digo, estes últimos xa non puideron chegar a tempo por esa circunstancia tan definitiva como é a morte, lóxicamente. En canto a, xa para rematar, en canto á acollida, que máis alá das cuestións obxectivas das publicacións, das traduccións, da participación en congresos, en canto a cal foi a acollida, digamos, por parte do público a nivel internacional da súa obra, por parte da xente experta da época nas distintas materias en que tratou, nomeadamente ou fundamentalmente homes, porque lóxicamente sabemos que neses momentos o índice de analfabetismo das mulleres era moito maior e tamén as súas posibilidades de acceso ao espazo público e os lugares onde se exercían os saberes, digamos, canónicos, estaba impedida, era obstaculizada, pero aínda así Concepción Arenal conseguiu traspasar tamén esas fronteiras. Entón, no verán de 1914, celébrase o segundo Congreso Penitenciario Español na cidade da Coruña, unha cidade onde ela pasou tantas temporadas da súa vida e onde realizou tantos proxectos, tanto de carácter intelectual como de activismo social, poderíamos decir, moitos deles realizados de forma conxunta co apoio de Juana de Vega, condesa de Pozimina. Ese congreso dedícase a Concepción Arenal, réndeselle unha homenaxe. E aí un dos discursos é de Pedro Armengol e a min gustaríame rematar lendo tres pequenos fragmentos onde dá conta desa boa acollida, boa recepción que tivo a obra de Concepción Arenal no estranxeiro, neste caso polo que ten que ver cos estudos penitenciarios, co ámbito das prisións. Di así: el célebre Roeder, al ocuparse de nuestra insigne escritora, después de haber estudiado detenidamente su obra Estudios penitenciarios, dijo: la autora revela una originalidad y una elevación de ideas que la ponen al nivel de las primeras pensadoras de Europa. Hay que notar que él mismo confiesa que en algunos puntos opina muy distintamente de Arenal. Indica también Pedro Armengol: el honorable doctor Winnes, al ocuparse del trabajo acerca del estado del régimen penitenciario en España, que redactó para el Congreso Penitenciario de Estocolmo, dice: Madame Arenal es una señora de inteligencia vigorosa y extraordinaria, de alta significación moral y social en su país, que dedica su vida al estudio de las cuestiones sociales, principalmente a lo que se refiere a la persecución de los delitos. En estas cuestiones es una autoridad en su patria y en Europa. El presente informe trata 16 cuestiones de ciencia penitenciaria. Aunque breve, es completo y no se encuentra en él lagunas ni deficiencias. Es original y profundamente filosófico. Su lógica y su método son tales que cada afirmación es un argumento. En esto, Madame Arenal se parece mucho a Jonathan Edwards. Y por último, di tamén: poseo copia del telegrama que se remitió en el de San Petersburgo, concebido en estos términos. El Congreso envía a doña Concepción Arenal los sentimientos de su profundo respeto
y los sentimientos de su gratitud sincera por su valioso concurso a los trabajos preparatorios del Congreso. Igual distinción mereció en el Congreso Antropológico de Roma a propuesta de Mr. Bulford. El Consejo del Boletín de la Sociedad General de Prisiones de Francia, después de haber publicado varios artículos, la comparó a Miss Carpenter, pero superándola Arenal en actividade. Eu creo que esta é unha moi boa conclusión para estas xornadas que dedicamos ao mundo do porvir, ao centenario do nacemento de Concepción Arenal, por un lado, respecto da súa vida e da súa obra, porque dan conta do carácter extraordinario que ela tivo. É unha muller que tivo acceso á cultura, á escrita, que tivo unha voz pública, que tivo eco a pesar de moitas dificultades, non só en publicacións no Estado español, sino no estranxeiro, sino que ademais foi recibida desta maneira, con tanto recoñecemento por parte de homes, que eran os que ocupaban maioritariamente, senón case exclusivamente, o espazo público e o espazo dos saberes que tiñan recoñecemento e que neste caso, aínda que sexa, digamos, cun certo carácter excepcional pola súa infrecuencia, pero sí que fan un oco para acoller a unha muller, neste caso a Concepción Arenal, e darlle o seu aplauso e o seu recoñecemento tamén como experta, a pesar da súa condición feminina, que lóxicamente tanto peso tivo na súa vida. Eu creo que iso dá boa conta da dimensión que tivo todo o traballo e todo o esforzo que realizou esta pensadora e esta escritora e motivo polo que xustifica que aínda lle sigamos dedicando tempo, estudos, porque aínda ten moitas leccións que ensinarnos, a pesar de que hai xa 200 anos que naceu, ou se cadra por iso, porque agora xa temos esta traxectoria para avaliar con outro contraste todo o que fixo e todo o que dixo. Así que moitísimas grazas pola atención. Ben, diante todo, boas tardes a todas e a todos. Un placer tomar parte nesta xornada sobre Concepción Arenal, nesta xornada que completas que xa tiveron lugar en Ferrol, na Coruña, en Vigo, e que nesta oportunidade, como xa se adiantou por parte da coordenadora, esta mesa precisamente vai versar sobre a proxección exterior de Concepción Arenal, e neste caso concreto vou ocupar dunha proxección de Concepción Arenal que quizáis non é tan coñecida nin sempre se ten presente a hora de abordar o estudo da figura sobranceira de Concepción Arenal no seu contexto intelectual galego e ibérico, como é o da súa proxección, tanto da súa obra como da súa figura, mesmo a mitificación que se chegou a facer da súa figura entre as colectividades galegas de América durante a primeira metade do século XX, realmente pouco despois da morte de Concepción Arenal no 1893. Isto facía parte dun feito moito máis global. Era o feito dende os anos 80 do século XIX, Galicia tiña unha existencia bastante máis alá das súas fronteiras, unha existencia non só virtual, senón tamén real, en diversas comunidades galegas que se foron artellando de maneira institucionalmente, pero tamén a través dunha mesta rede de cabeceiras de prensa, na Habana, en primeiro lugar, en Bos Aires, en Montevideo, de maneira menos significativa, pero tamén noutros puntos do planeta, nomeadamente máis alá do Atlántico, como podía ser Nova York, como podía ser México, como podía ser Río de Janeiro,
como podía ser ata certo punto Rosario ou xa na península Lisboa. Galicia era unha comunidade diaspórica, a migración masiva que protagonizan os galegos e despois as galegas, pero en primeiro lugar é un fenómeno sobre todo masculino dende mediados do século XIX, continuando en parte redes migratorias anteriores, leva a milleiros de galegos e galegas a establecérense na América. Ali fundaron comunidades cada vez máis artelladas, cada vez máis densas do ponto de vista organizativo, do ponto de vista asociativo, pero tamén no que se refería á creación ou a consolidación do que poderíamos chamar unha sociedade civil paralela, unha sociedade civil galega que se expresou en primeiro lugar na Habana a través da fundación da Sociedade de Beneficencia e Naturais de Galicia, despois no 1879 na fundación do Centro Galego na Habana, o espallamento do Centro Galego de maneira case diríamos exponencial, como unha sociedade fundamentalmente de recreo, como unha sociedade ou como unha institución de sociabilidade dos galegos na illa caribeña, pero que despois tamén tivo unha quinta de saúde, que despois tamén tivo delegacións en varias cidades da illa, que mantivo un plantel educativo, e sobre isto voltaremos despois, e que xogou un papel sobranceiro, polo menos ata os anos 20, ou comezo dos 30 do século XX, un papel sobranceiro na formulación de alternativas políticas e sociais, pero tamén culturais, para o país de orixe. E non menos importante foi a súa visibilidade dentro da propia cidade da Habana. E a esa visibilidade contribuíu non somente o grandeiro edificio do Centro Galego, ao lado do Capitolio da Habana, senón tamén o feito de que, dende 1903 en diante, xurdiron deceas de sociedades de ámbito microterritorial, ata un terzo delas que tomaban como ámbito de referencia precisamente a freguesía ou a parroquia, e que contribuíron a dotar de organicidade e a arraizar, digamos, o labor da colectividade galega entre numerosas galegos e galegas que na Habana residían, pero tamén a proxectar o seu labor cara a Galicia de aquén mar, digamos, cara sobre todo aos seus lugares de orixe, fosen freguesías, fosen concellos, fosen bisbarras. É un labor fundamental, non único, pero é un labor fundamental destas sociedades, as que aludiremos como sociedades de instrucción de maneira xenérica, era precisamente alentar a construción de escolas, a promoción da educación nos seus lugares de orixe, tamén entre os emigrantes que estaban na sociedade de recepción, pero, sobre todo, fomentar a instrucción dos seus coterráneos. Pero fomentar a instrucción, en parte, para preparalos para a emigración, isto era verdade, pero tamén porque se consideraba que a instrucción era un requisito fundamental para crear cidadanía, para regenerar e para anovar o tecido social dende a base e, por tanto, tamén para dignificar a vida política, para dar cabo ao caciquismo, andando tempo tamén se entenderían nesta liña as iniciativas que querían modernizar a agricultura, que agardaban ou que promovían igualmente o apoio ás sociedades e sindicatos agrarios, que promovían tamén o apoio á prensa local, todo isto co obxectivo de facer os galegos mellores cidadáns e cidadás e, por tanto, facelos máis libres. Facelos máis libres cun horizonte indefinido que para algúns podía ser unha república, para outros podía ser unha Galicia autónoma dentro dunha España plural, ou algúns chegarían máis lonxe e formularían unha idea de Galicia como nación. E outros, pola contra, preferían ou outorgaban prioridade a unha axenda de tipo social. Isto témolo na Habana, xa a finais do século XIX, terémolo tamén en Bos Aires, un certo decalaxe, cunha certa cuns anos de diferenza, digamos. O Centro Galego da Habana fúndase ao mesmo tempo do que o Centro Galego de Bos Aires ou de Montevideo, ambos os tres, todos os tres eran de carácter fundamentalmente recreativo e cultural,
No caso galego, o Centro Galego desaparece en 1892, persiste entre unha serie de orfeóns, institucións que non chegan a callar de todo, e despois tamén, de maneira paralela ao que acontecía en Cuba, a partires de 1903, 1904, vais espallar un tecido de sociedades microterritoriais que vai cobrar o protagonismo un tanto máis dilatado no tempo, que chegará a casa dos anos 50, na evolución sociopolítica de Galicia, que serán tamén as sociedades de instrucción, que no caso argentino, no caso porteño, de maneira moito máis pronunciada do que no caso habaneiro, van sufrir un proceso de politización máis intensa, en parte porque hai unha maior permeabilidade co movimento obreiro do país de recepción, en parte porque hai sucesivas camadas de expatriados políticos, primeiro republicanos federais que saen de España tras o fracaso da Primeira República, despois activistas anticaciquís, algúns socialistas ou anarquistas, e despois xa tras ou após 1918 algúns intelectuais, plumillas, inmigrantes de segunda clase, independentes de comercio, etc., que están influídos pola nova doutrina que representan as Irmandades da Fala e o nacionalismo galego. Tamén en Bos Aires, de maneira incluso máis sucedida do que en Habana, vai ter lugar un proceso de artellamento, de se se quere, densificación do que é a comunidade inmigrante, vai se crear unha esfera pública propiamente galega, superposta, ás veces tamén incluída na española, pero non sempre, coa súa propia dinámica, coas súas propias cabeceiras de prensa, case sempre semanarios, coas súas propias conmemoracións, coas súas propias festas, coas súas propias iniciativas á hora de ser recoñecidas pola sociedade de recepción, e neste senso que van reflectir tamén o mesmo que acontecía na Habana, un desexo por parte das elites do colectivo inmigrante de dignificar o nome de Galicia, o nome de Galicia dos galegos, perante a sociedade de recepción e, no caso das sociedades de instrucción, tamén unha vontade decidida de intervención cultural, educativa, pero tamén igualmente sociopolítica, enviando remesas materiais e inmateriais na sociedade de orixe, nos seus ámbitos de interacción social de orixe. Ben, toda esta longa introducción que ten a ver con Concepción Arenal, pois moitísimo máis do que se pensa. Moitísimo máis do que se pensa porque o nome de Concepción Arenal é case omnipresente nas colectividades galegas da Habana, de Cuba en xeral, e de Bos Aires, é unha referencia constante na prensa, é unha referencia constante do ponto de vista simbólico para as sociedades de migrantes, dende pouco despois do falecemento de Concepción Arenal. Xa na primeira década do século XX atopamos que Concepción Arenal dá nome a algunhas asociacións, dá nome ao plantel educativo do Centro Galego, unha sorte de escola noiturna para adultos e, andando tempo, non só para homes, senón tamén para mulleres. A obra de Concepción Arenal inspira, ademais, boa parte das inquedanzas sociopolíticas, regeneradoras e pedagóxicas que están na base do laborar e da actividade das sociedades de instrucción, a idea de que compre crear unha escola nova para forxar vos cidadáns, homes e mulleres, seres humanos novos, que desa maneira non só deixarán de caer na delincuencia. Concepción Arenal, neste senso, tiña moi clara, digamos, a relación que existía entre marxinación social e delincuencia, e falla de oportunidades e posibilidade de caer no mundo, digamos, da AMPA, etc., senón que tamén a idea de que a escola era o laboratorio dunha nova Galicia, dunha nova España. A escola era, digamos, a base da regeneración social, era a base da regeneración política. Isto era unha idea que non só, obviamente, levou
as colectividades galegas de América, a Concepción Arenal, que tamén estaba na base do pensamento krausista, estaba na base do republicanismo español fin secular, que tamén ten, obviamente, as súas ramificacións en Galicia, estaba na base da obra de Giner de los Ríos, e hai mediadores específicos, pedagogos, intelectuais, galegos, moi influentes no seo das sociedades de instrucción, e en algúns casos nos centros galegos, que serven de intermediarios na transmisión, digamos, dos principios de Concepción Arenal. Por poñer un par de casos, son varias as publicacións galegas da Habana na segunda década do século XX que ofrecen por entregas obras de Concepción Arenal. Era o caso, por exemplo, do órgano da Federación Galaica en 1913-14, que distribuía, digamos, os seus autores, os seus suscriptores, perdón, e os seus lectores en xeral, por fascículos a obra La instrucción del pueblo, de Concepción Arenal. Podía ser o caso dun intelectual galego residente na Argentina, por un tempo nun lugar pouco típico de residencia para os galegos, como podía ser a cidade de Mendoza, Francisco Mañac Couceiro, compostelán, que era irmão, curiosamente, do que foi un influente presidente do Centro Galego da Habana, Eugenio Mañac, só que un estaba no Caribe, o outro estaba na América do Sur. Xa Francisco Mañac, no ano 1907, publica na editorial Alsina de Bos Aires un interesante compendio biográfico sobre a obra de Concepción Arenal, titulado precisamente Concepción Arenal, la mujer más grande del siglo XIX. Pedagogos de notable influencia na evolución da ciencia de educación argentina, que tamén xogaban un papel sobranceiro no artellamento, digamos, dos fins sociopedagóxicos da Sociedade de Instrucción en Bos Aires, como o ourensán Ignacio Arias de Parga, el mesmo achegado ao republicanismo, e durante un tempo tamén, 1917-18, ao que foi a primeiro grupo vencellado ás Irmandades da Fala, ainda que despois non seguiu esa evolución. E Arias de Parga, ourensán, foi igualmente un grande difusor da obra de Concepción Arenal entre o tecido societario galego de Bos Aires. Non só iso, senón que Concepción Arenal como nun símbolo, case moitas veces nunha sorte de santa laica para boa parte das publicacións galegas, primeiro da Habana e despois de Bos Aires. Do meu ponto de vista, isto segue un dobre vieiro. Hai unha veneración de Concepción Arenal como se fose unha das personalidades máis importantes da historia da Galicia contemporánea, que servía ás publicacións galegas para amosar perante as sociedades de recepción a modernidade precisamente da propia Galicia, para combater os presuizos que moitas veces inzaban as sociedades latinoamericanas, verbo do atraso de Galicia, verbo do atraso dos seus fillos, e, polo tanto, que vía nos emigrantes a consecuencia dun país pobre, dun país atrasado, dun país que non tiña nada que ofrecer o concerto das nacións, moi pola contra a obra e o recoñecemento obtido por Concepción Arenal fora de Galicia converteuna, digamos, nunha sorte de trofeo, se queremos, un mito, un símbolo de o valioso o valioso que era o contributo das ciencias sociais galegas, o contributo de Galicia, digamos, ao progreso da humanidade. Neste senso, Concepción Arenal poderíamos dicir que facía parte dunha tríade de mitos femininos ou de persoaxes femininos que foron case mitificados na diáspora a finais do século XIX e cuxa influencia chegou ata entrados os anos 30 do século XX. Un era Rosalía de Castro, pola súa obra literaria. Rosalía de Castro, en vida,
tivera tamén oportunidade de ter algún contacto, digamos, coas colectividades galegas de América, nomeadamente coa da Habana, como ela mesma expresa no Limiar de Follas Novas. Doutra banda estaba Emilia Pardo Bazán como referente da literatura, neste caso en castelán, do panorama literario do sistema literario hispánico, pero que tamén interesaba aos emigrantes pola súa proxección fora de Galicia. E, en terceiro lugar, estaba Concepción Arenal, cun papel, se quera, ás veces máis discreto, un papel, se vostedes queren, un tanto de Minerva, non? Exercía unha sorte de papel, unha sorte de Minerva do pensamento galego. É dicir, era a persoa que coa súa discreción, co seu bo facer, co seu labor, simbolizaba como a ninguén a modernidade de Galicia. Obviamente, non sempre se tiña en conta que boa parte da vida de Concepción Arenal lugar fora de Galicia, que o seu labor pois non sempre estivo vencellada necesariamente, non sempre estivo ligado de maneira necesaria ni preferente á vindicación do nome de Galicia, que o seu era o compromiso social, o compromiso pedagóxico. En todo caso, o que é verdade é que o vocabulario que moitas veces se referían ás colectividades galegas de Alemar, os seus voceiros de prensa a Concepción Arenal, denotaba esta sorte de mistificación. Por poñer un caso, a xornalista cubana, pero de orixe galega, Mercedes Vieto Bouza, chegou a referirse a Concepción Arenal en termos case místicos como unha santa laica. Santa mujer, toda virtud e sabiduría, ano 1905. Igualmente, son varias xa as sociedades ou os grupos organizados de migrantes galegos, sobre todo na Habana, que adoptaron o nome de Concepción Arenal, non somente o plantel, como xa se mencionou, de educación de adultos do Centro Galego, chamábase precisamente Concepción Arenal, senón que os seus ex-alumnos e ex-alumnas crean unha sociedade estudantil Concepción Arenal que publica varios voceiros. A obra de Concepción Arenal ten unha presenza constante nas publicacións galegas da Habana, como despois a tería quizás con algo menos de intensidade na de Bos Aires, e, finalmente, hai varias iniciativas tamén que nacen na Habana, despois en Bos Aires, para venerar a memoria de Concepción Arenal, para poñer en valor na propia Galicia, na propia península. Por poñer un caso, no 1928, a iniciativa neste caso de Manuel Casás Fernández, na altura alcalde da Coruña, grande admirador da obra de Concepción Arenal, polo demais, pois hai xa colectas en Bos Aires para que lle sexa erixido un monumento a Concepción Arenal na Coruña, xunto a outro monumento Rosalía de Castro, outro monumento Pardo Bazán. Somente se verificaría o monumento dedicado a Rosalía de Castro, anos despois inauguraríase na súa vila natal. Igualmente, xa finais do 19, hai iniciativas dende Habana por parte do Centro Galego para subsidiar, para financiar a construción do monumento a Concepción Arenal, que é o monumento que coñecemos, polo menos os ourensáns, sempre estivemos moi familiarizados con o monumento que existe na cidade de Ourense. Finalmente, a Sociedade Feminina Hijas de Galicia, cando crea o seu primeiro sanatorio, a finais dos anos 20, ponía o nome precisamente Concepción Arenal. A Delegación do Centro Galego de Santiago de Cuba, cando crea tamén a súa propia Casa de Saúde, nos anos 20, chama igualmente Concepción Arenal. Mostra, se se quere, un tanto particular, pero, bueno, que amosa ata certo punto a popularidade do nome de Concepción Arenal entre os emigrantes foi o feito de que un viño do Ribeiro embotellado co nome Concepción Arenal, embotellado con ese nome, precisamente, o engarrafado como viño Concepción Arenal, fose exportado de maneira preferente ás colectividades galegas de América dende Vigo.
varios, en Bos Aires foron igualmente tamén varios os grupos artísticos que adoptaron o nome Concepción Arenal. Un deles estaba dirixido por un dos músicos autores teatrais en galego máis coñecidos da colectividade galega de Bos Aires nos anos 10 e nos anos 20, chamado Jesús Seijo. Infelizmente, a súa obra perdeuse, aínda non a pudemos recuperar, só coñecemos os títulos das súas composicións. Eran moitas as festas, sobre todo no ámbito das sociedades de instrucción, que xa dende a segunda década do século XX incluían monólogos sobre Concepción Arenal e sobre a obra de Concepción Arenal. Por exemplo, por poñerles un caso, en 1928, nunha festa de hijos del Ayuntamiento de La Cañiza, incluíase no programa, ademais de varios números de gaita, de arias, de representacións teatrais, unha palestra formativa sobre Concepción Arenal, a que seguiría outra sobre un intelectual argentino, Domingo Faustino Sarmiento, e outra máis sobre Juan Bautista Alberdi. É dicir, Concepción Arenal era non só unha inspiradora a través da súa obra dos fins sociopolíticos das sociedades de instrucción, senón que tamén era un símbolo. Un símbolo que perviviu con grande forza, que se reforzou ou que se intensificou, ademais, sobre todo co gallo do centenario do seu nacemento en 1920, que foi causa de varios actos, tanto na Habana como en Bos Aires. Creáronse, ademais, comités conmemorativos. No caso de Bos Aires, un dos persoaxes máis comprometidos na vindicación da figura de Concepción Arenal foi o director do que era o semanario máis importante da colectividade, José Rodríguez Lence, o seu semanario Correo de Galicia. Ben, todo isto que quería dicir tamén, hai unha proxección de Concepción Arenal como pedagoga. Interesa, sobre todo, de Concepción Arenal a súa visión da escola como o núcleo fundamental, como o fundamento, o basamento da reforma social, dunha reforma social que non é revolucionaria, senón que é progresiva, que non aspira, digamos, a derrubar a orde social existente, senón a conseguir a súa mellora, se se quere, a súa mellora progresiva por estadios, conseguindo unha persoa mellor, un ser humano mellor a través de educación. Isto encaixaba, se se quere, como unha luva no que era o pensamento, a matriz reformista da maioría das sociedades de instrucción, non de todas, pero sí da maioría, que operaban tanto en Bos Aires como na Habana, en menor medida tamén en Montevideo ou Río de Janeiro ou en Nova York, e que sostiñan escolas, pero sostiñan escolas algo máis. Non somente querían educación, as 4 operacións, etc., senón que o que pretendían realmente era sementar as orixes dunha sociedade diferente. E isto complementouse nunha segunda fase, cun maior interese pola Concepción Arenal visitadora de prisións, visitadora de cárceres. Coa Concepción Arenal que se preocupou pola dignificación e modernización das condicións dos presos, que se preocupou por abordar a situación dun colectivo ateo daquela bastante ignorado en boa parte do pensamento reformista, como eran as persoas que sufrían penas de cadea, en parte porque que isto non corresponde ao obxecto desta palestra, en parte porque Concepción Arenal era plenamente consciente de cales eran as orixes sociais de boa parte dos feitos delictivos, as orixes sociais que levaban a moitas persoas precisamente a situárense fora da lei establecida. Esta preocupación de Concepción Arenal como penalista, digamos, é máis serodia. Ten moitísima máis, polo menos sería a miña hipótese, ten moita máis importancia en Bos Aires do que en Cuba, do que na Habana.
Por que? Isto ten a ver cun feito máis xeral que dende os anos 20 se artellan en Bos Aires unha serie de opcións políticas dentro do mundo societario, dentro do que o tecido das sociedades galegas, máis emborcadas cara a esquerda, sobre todo cara a esquerda obreira, ou cara a solucións radicais dentro do redencionismo agrario, dentro do movimento pola abolición de foros, e que van ter expresión, sobre todo, na fundación de dúas sociedades, de dúas federacións de asociacións ou sociedades galegas de instrucción. Unha sería, en 1919, a fundación da Federación de Sociedades de Instrucción da Provincia da Coruña, e outra, máis importante, en 1921, e que segue existir hoxe, que sería a Federación de Sociedades Galegas. No seo da Federación de Sociedades Galegas, o interese por figuras como Curros Enríquez, dunha banda, visto como unha lira rebelde, visto como un poeta republicano, como un poeta, digamos, inconformista, e, doutra banda, por Concepción Arenal, vai superar, en moitos casos, o interese por Rosalía de Castro, polo outro grande mito, ou por unha figura que debece, por unha figura que vai ser progresivamente esquecida como grande símbolo, digamos, da modernidade de Galicia, que é a de Emilia Pardo Bazán. Pola contra, no seo da Federación de Sociedades Galegas, son dúas as personalidades que receben, digamos, máis peso. Curros Enríquez, dunha banda, non se esqueza Rosalía de Castro, isto vai se ver despois, no 1937, co gallo do centenario, digamos, do seu nacemento, pero, nomeadamente, Concepción Arenal, que, polo menos ata a Guerra Civil, recebe unha anovada atención. Pero agora que interesa do seu pensamento non só o reformismo social, que tamén segue a ser obxecto de glosa, segue a ser obxecto de certa reflexión, senón tamén a súa faceta como penalista. E isto continúa mesmo cando no 1925-26 unha parte dos galeguistas que actuaban no seo da colectividade galega de Bos Aires, como podía ser Eduardo Blanco Amor ou Ramón Suárez Picallo, que proviña neste último caso do sindicalismo argentino, dentro das actividades consagradas á cultura galega e o espallamento do galeguismo dentro da colectividade galaica de Bos Aires, as chamadas Semanas Gallegas que se celebraban no decembro, en 1926 foron as primeiras. Por que no decembro? Porque se facían cadrar co Día de Galicia, que para eles, naquela altura, era o que máis celebraban, coincide o 17 de decembro, data da suposta execución do marechal Pardo de Cela, e unha das actividades que promovían era precisamente visitar cárceres en recordo, en lembranza de Concepción Arenal. Ben, é verdade que nos anos 30 a lembranza de Concepción Arenal empeza a debecer. É interesante constatar, polo menos isto podo formularlo a nivel de hipótese, é interesante constatar como, de algún xeito, quen lle gaña a partida como grande icono, como grande icona feminina da imaxe de Galicia, tamén para os ausentes, como grande símbolo, digamos, da modernidade e ao mesmo tempo da identidade de Galicia como nación, como nación cultural, como nacionalidade, pero tamén para algúns como nación política, vai ser Rosalía de Castro. Non é que hai unha competencia, pero sí que, por exemplo, na Federación de Sociedades Galegas aprecias, digamos, como algúns sectores finais dos anos 20, os que despois van esgazar, se van orientar cara ao socialismo até 1937, que despois se reunifican, cos galeguistas que fican ao cargo da Federación de Sociedades Galegas, estes sectores esgazados seguen a mostrar maior preferencia por Concepción Arenal, ata certo punto tamén por Curros Enríquez, e menor por Rosalía. Ven en Rosalía unha sorte de poetisa choromiqueira, que para eles, para algúns deles, polo menos, encarnaba un laio recorrente do atraso de Galicia, da Galicia sumisa. Entrou que salir a rebelde de Curros, nomeadamente o alento social e reformista e a solidariedade cos desfavorecidos
que apreciaban en Concepción Arenal inspiráballes unha lectura moito máis positiva e consideraban que era, digamos, unha visión moito máis reivindicativa. Nos anos 30, xa despois nos anos da Guerra Civil, e na posguerra, cando na colectividade galega, nomeadamente de Bos Aires, o influxo dos exilados tamén leva a consolidación de certos lugares de memoria de certas persoaxes e mitos da historia de Galicia, os símbolos, se se quere, conferíndoles, iso sí, un forte significado reivindicativo antifascista, un ten a impresión de que Rosalía de Castro chega a gañar a partida, Curros Enríquez por aí fica, é dicir, aínda ten unha certa pervivencia, incorpóranse novos mitos de combate ao repertorio iconográfico das sociedades galegas de migración, sobre todo aquelas identificadas coa República e coa Galicia, coa causa da autonomía de Galicia, nomeadamente a figura de Alexandre Bóveda, é dicir, dos novos mártires da liberdade, e sen desaparecer Concepción Arenal, eso sería a miña conclusión, pasa un segundo plano. Segundo plano, pero que segue sempre a figurar. Lembremos que no discurso Alba de Gloria de Castelao, digamos, dentro desa procesión dos vivos, os defuntos que evoca Castelao nesa magnífica peza oratoria, tamén está non só Rosalía de Castro, senón que tamén invoca a presenza de Concepción Arenal e finalmente de Pardo Bazán, é dicir, aí Castelao operou cun criterio inclusivo que eu penso que era unha estrategia poética, intelixente, en clave, se se quere, literaria, de consultar todas estas tradicións vindicativas, simbólicas, que existían, digamos, dentro das colectividades galegas de América. É verdade que neste momento Bos Aires, porque dende mediados dos anos 20 a colectividade galega da Habana xoga un papel cada vez máis secundario na vida sociopolítica de Galicia, por diversas razóns que teñen a ver coa crise do azucre, as vacas flacas, que lle chamaban historiografía cubana, diminución e casi interrupción do fluxo migratorio cara a Cuba, pero bueno, esta sería outra historia. Ben, apretada síntese, a Concepción Arenal, por tanto, tivo un importante eco fora de Galicia, un importante eco que era non chegou a experimentar, un eco como símbolo do progreso, da aportación de Galicia ás artes, ás letras, ás ciencias, o novo eido emerxente da reforma social, un eco como pedagoga, presente evidente no labor das sociedades de instrucción e dos centros de escolas e aulas que promoveron en Galicia, pero tamén, por exemplo, nas escolas para adultos promovidas polo Centro Galego da Habana, e finalmente na súa verquente de reformadora social e, sobre todo, nomeadamente, de penalista. Ben, moitas grazas. Ben, boas tardes. Chegamos ao final deste ciclo organizado polo Centro de Documentación e Igualdade de Feminismos do Consello da Cultura Galega, que foi conducido de maneira magistral por Celia Pereira Porto, nun periplo que nos trouxo dende Ferrol, a través da Coruña e Vigo, ata Santiago de Compostela. Gracias, Celia, por esta concepción e coordinación magníficas. Un ciclo que pon ao ramo o conxunto de actividades organizadas polo Consello da Cultura Galega neste infausto ano de 2020 para celebrar o bicentenario do nacemento de Concepción Arenal Ponte. Agradezo a colaboración de cantas persoas contribuíron a facer deste ciclo de toda a programación unha espléndida realidade. As que o fixeron desde a Comisión Técnica do CEDIF, isto é, do Centro de Documentación e Igualdade de Feminismos, e desde os diversos departamentos técnicos do Consello da Cultura Galega. As que actuaron como coordinadoras, relatoras, prologuistas, traductoras, lectoras, etc., das nosas actividades. E as que foron cómplices como responsables ou como anfitrioas nas diversas institucións que viñeron colaborando connosco en diversos lugares de Galicia. Ao conmemoramos o bicentenario de Concepción Arenal Ponte, reivindicamos unha figura única, galega e universal, imprescindible para comprendermos a loita polos dereitos civís e pola protección das capas máis desfavorecidas da sociedade. Unha figura singular dentro do século XIX, pero moito máis excepcional pola vixencia do seu pensamento na sociedade contemporánea.
Por iso, desde o Consello da Cultura Galega, decidimos non só facer un exercicio memorialístico, que tamén, senón poñelo acento sobre a modernidade do seu pensamento e, en especial, sobre o porvir, sobre un futuro millor, máis xusto e máis igualitario na estela do seu legado. Iniciamos o ano Concepción Arenal o 31 de xaneiro, data do seu natalicio, no Cárcere da Lama, proxectando a película Concepción Arenal, visitadora de cárceres, a que asistiu unha parte notable da poboación reclusa, limitada polo aforo, e que deu lugar a un coloquio frutífero e emocionante, moi revelador. Foi realmente unha xornada de intercambio na que todas as externas aprendemos moito e sobre moito, que nos marcou de algún xeito no resto das conmemoracións e creo que para sempre. Foi a demostración en vivo da necesidade de non desistirmos, de procurar un futuro millor neste ámbito e da modernidade aínda hoxe das propostas formuladas por Concepción Arenal hai un século e medio. Traducimos ao galego a súa obra máis coñecida, A muller do porvir, que seguimos mantendo como título tamén doutras actividades, como o ciclo que clausuramos hoxe. A este respecto, quixera poñer de manifesto que difundimos en papel e en liña a obra de Concepción Arenal, dándolle así unha nova vida a Urbi et Orbi, enriquecida coa crónica das conferencias dominicais celebradas na Universidade de Madrid para a educación da muller, e unha escolma das cartas aos delincuentes destinadas a instruir acerca das nocións máis básicas que fundamentan o dereito, en especial o dereito penal. Ofrecemos estas obras en traducción ao galego como unha forma tamén de recoñecemento e integración de Concepción Arenal no noso acervo cultural. Acompañámolas dun estudo introdutorio de Dolores Ramos, da Universidade de Málaga, sobre esta figura e a súa obra, un traballo que enriquece moito o corpus de referencia sobre Concepción Arenal, encargado a unha investigadora de trayectoria indiscutible que tanto ten feito para desvelar a historia das mulleres con biografía propia, tantas veces injustamente escurecida, e, en todo caso, mulleres que foron no seu tempo tecedoras de cidadanía, como Concepción Arenal. Presentámoslo en pleno confinamento de forma virtual e para a lectura das conclusións prestaron as súas voces mulleres relacionadas dun xeito ou outro coa memoria e reivindicación da súa figura. Organizamos este ciclo que titulamos O mundo do porvir, bicentenario do nacemento de Concepción Arenal Ponte, 1820-2020, co ánimo de abordar algúns dos perfis máis interesantes do seu labor e do seu pensamento. Falamos de amor, educación e igualdade para o progreso no Ateneo Ferrolán, na cidade onde naceu e pasou a súa infancia, tamén a cidade onde sufriu a represión e morte do seu pai xunto a nai e as irmás. As alianzas entre mulleres dentro e fora do cárcere foi o tema que nos convocou na Coruña, a cidade onde traballou tan intensamente como visitadora de prisións de mulleres e onde trabou esa alianza espléndida con Juana de Vega, que tamén foi protagonista desa xornada na Coruña, e fomos ali acollidos polo Instituto de Estudos Coruñeses José Cornide e a Fundación Luis Seoane. Xustiza, dereito e liberdade foi o tema reservado para Vigo, a cidade onde pasou a vellez, onde morreu e onde está enterrada. Foron os nosos anfitrións o Ateneo Atlántico e o Museo de Arte Contemporánea de Vigo, o Marco. E rematamos na nosa sede, en Santiago de Compostela, cidade que é paradigma de lugar de encontro entre culturas diversas para darmos conta da gran proxección internacional que Concepción Arenal acadou xa no seu tempo. Compráceme anunciar que as 4 mesas reunidas estarán disponibles na nosa página web en acceso libre, como adoito, para que poidan ser seguidas unha e outra vez ao seu libre dispor polas persoas interesadas. Cremos que son unha boa achega ao corpus de referencia sobre Concepción Arenal Ponte
revisitada con ollos actuais, cos ollos dos seus contemporáneos e contemporáneos, perdón, dos nosos contemporáneos e contemporáneas. Por iso decidimos darlle forma de publicación que esperamos poder presentar en breve e aínda que lle poñemos hoxe rama ao ciclo, a nosa actividade non acaba aquí. E o día 22 de novembro deste mesmo ano presentaremos un vídeo que recolle a representación teatral adaptada da obra de Dorotea Bárcena Nas mulleres do porvir, onde pon en escena 4 grandes galegas do século XIX, Juana de Vega, Concepción Arenal, Rosalía de Castro e Emilia Pardo Bazán. E tamén un homenaxe a Dorotea, outra pioneira, que nos deixou un 22 de novembro de hai 4 anos. Colaboramos coa USC no Congreso sobre Concepción Arenal, atrasado por causa da pandemia, un espazo de debate e reflexión que deixará tras de si, ademais, unha nova achega académica ao corpus textual sobre a vida, obra, pensamento e trascendencia de Concepción Arenal. E no ano próximo remataremos esta visita e homenaxe incluindo no álbum de mulleres un especial sobre mulleres na cadea e tamén a biobibliografía desta polígrafa galega no propio álbum de mulleres do CEDIF, isto é, do Centro de Documentación e Igualdade de Feminismos, e no álbum de Galicia. Remato xa reiterando o agradecemento do Consello da Cultura Galega a tantas e a tantos e por tanto, e salientando que o noso obxectivo foi e segue a ser revisitar o legado de Concepción Arenal Ponte co rigor metodolóxico, coa distancia de século e medio de historia entre ela e nós, pero tamén sempre tratando de evitar o anacronismo. Valorar e mostrar a súa vixencia coa finalidade de difundir a súa obra e pensamento ante un público interesado non necesariamente especializado, para que se coñezan e difundan, sobre todo, aquelas ideas que aínda gozan de actualidade e de interese e que Concepción Arenal non sexa só coñecida por unhas cantas frases soltas descontextualizadas. Quixemos, por tanto, traer á palestra pública do presente e do futuro o coñecemento e recoñecemento desta galega extraordinaria, universalmente estimada e nacida en Ferrol o 31 de xaneiro do ano 1820. Porque esperamos que ao pechar o ano da efeméride se abra unha nova etapa en que o seu pensamento cobre unha nova vida, tanto na loita polos dereitos civís como na protección dos grupos e sectores máis desfavorecidos e vulnerables da sociedade. Para o Consello da Cultura Galega, Concepción Arenal seguirá sendo un guieiro en todo o que teña que ver cos dereitos humanos, a inclusión e a igualdade entre persoas, en todos os seus sentidos, tarefas en que, como saben, estamos moi empeñados e empeñadas, sempre.